do BNG en toda Galicia e supón que nos convertimos na segunda forza, na primeira forza da oposición, que conseguimos un objetivo que era seguir medrando, seguir traballando por Galiza, e logo coa pequena de non haber aguantado a PP, neste caso a maioría, pero de logo con estes resultados danos aínda se cabe máis forza para seguir peleando por Galiza e por mellorar a vida da xente. Nacionalista Galego ten sido segunda forza no Parlamento Galego en algunha ocasión, pero nunca con 19 diputados. O tremendo recoñecemento do traballo feito por parte da sociedade galega a pasar de 6 a 19 diputados creo que é histórico. Desde aquí temos que celebrar que unha organización como o BNG teña a oportunidade de demostrarlle ao povo galego que defendemos a Galicia, que este país ten futuro, o traballo que se vai a facer no Parlamento a través tamén agora de Daniel será un traballo para defender Galicia, para defender a Costa da Morte, para defender Bergantiños e para defender Carballo. Moita falta nos fai, moitísimo agradecemento a todas as persoas que confiaron no BNG nestas eleccións. Eu creo que estamos diante de uns resultados históricos do BNG tanto a nivel nacional como na propia comarca de Bergantiños. Os resultados que en Carballo superaron a cifra máis alta de votos que tuvo o BNG na súa historia, pero que tamén conseguiron que o BNG a día de hoxe tamén sexa a segunda forza a nivel comarcal nunhas eleccións autonómicas. Temos por primeira vez un deputado nacionalista da comarca que nos vai a representar no Parlamento galego. Eu creo que tamén hai que destacar o esforzo da militancia nacional do BNG como o esforzo da militancia do BNG a nivel da comarca e a nivel de Carballo. Os resultados son froito do traballo colectivo, pero tamén froito dunha enorme candidata, como demostrou Ana Pontón en esta convocatoria electoral. Non se conseguiu o objetivo final, que era desbancar ao Partido Popular e conseguir lograr un cambio político en Galiza, un cambio galego, mas eu creo que non é porque o esforzo do BNG non estivera aí, como demostra triplicar os votos das eleccións autonómicas. Creo que se abre unha nova etapa no Parlamento de Galiza, unha etapa moito máis política, e eu creo que o BNG vai a conseguir grandes logros no Parlamento de Galiza para conquistar tamén máis benestar social e máis para o autogoberno para a nosa nación.